está, señoras e señores, son as 6:29 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, sí, en febreiro tamén, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, bueno, o que ven por aí. Que é iso que ven por aí? Que vexo? Pode ser un sorteo? Pode ser, pero vai ser un sorteo moi especial. E non vai ser en @voltascoprato. Por qué? Porque en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dous auténticos artistas. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Xoanque Meixeiras, un aplauso para eles. Dicía eu que ven por aí ao lonxe, ao horizonte, mirando cara lá atrás, ven un sorteo. E que sorteamos? Esta semana. Esta semana temos un super sorteo. Leva a xente, mira, leva a xente semanas dicíndonos. Que? Queremos un libro. E que? Fai falta el libro. E que imos sortear? Necesitamos un libro. E que imos sortear? Ti que crees que imos sortear? Non se me ocurre. Unha libreta. Imos sortear, atención, un libro do A Voltas co Prato entre a xente que cude de público ao programa esta semana. Eso merece un aplauso ao público, pero bueno. Entón, Moi ben. entre toda a xente que veña hoxe por aquí, martes, mércores, xoves ou venres, vamos sortear un día un libro do A Voltas co Prato, calquera día. Hoxe non. Hoxe, os do luns. Os do luns, bueno, os do luns igual vos damos algo de comer despois. Pero bueno, vides con fame, vides, que sempre vides con fame. Bueno, vai haber sorteo, vale, esta semana, así que, por favor, vide de público A Voltas co Prato, porque... 4 libros. 4 libros, non, un libro. Un libro cada día? No, un día vamos a sortear un libro. Ai, sí? Homelo, pensa que temos tantos cartos. Como está o presupuesto, patrón? Vamos a sortear un libro esta semana, así que moi atentos e atentas. E imos cociñar a ver que nos trae Marisa de Paradela. Son Marisa, veño de Paradela. Hoxe traigo unha receta para facer unha tortilla de patacas ao meu gusto moi ben. Eu fago cunha docena de huevos caseros, das miñas pitas, unha cebola da horta, chorizo da casa e pataca da horta. E sale riquísima. Bato os huevos, frito as patacas, o chorizo e a cebola. Logo, despois, boto a pataca no huevo e poño a sartén vuelta e vuelta e me sale unha tortilla espectacular. Saludos a todos de Paradela. ¡Viva Paradela! Moi ben. Aí está, mira como aplaude a xente de Paradela, mira como aplaude, a xente aplaude a Marisa, porque Marisa de Paradela, como dixo ela, ¡viva Paradela! Viva! Viva! A ver, non se vos escoita, ¡viva Paradela! Aí está, aí está. Viva a tortilla, por favor. E que viva a tortilla de Marisa de Paradela, que nos pedía, pois é unha receita de tortilla. Aquí sempre temos certos problemas coa tortilla neste programa, porque non é moi amiga de Xulio Mato. Por que non é a miña amiga? Home, porque un día fixaches Un día, a primeira vez. Ves? Gracias pola musiquita. A ver, que lle ofreces a Mira, Marisa? eu vou acabar hoxe co debate de con cebola ou sin cebola. Bueno, a ver, bueno, xa está. Voy a botar a cebola toda. Vale. Voy a botar mitad da cantidad de cebola que leva de pataca. Vou facer a tortilla de pataca do Antonio, que é un bar que hai no centro de San Sebastián que fai unha tortilla espectacular. Na calle Vergara. O Antonio. Paco. Don Antonio. No, Antonio o bar de Antonio. Don Antonio, para nós. Vale, Don Antonio. Vale, entón vai levar pimento, cebola... Pimento, cebola, pataca e solo 7 ovos. Solo. Solo 7 ovos, sí. Non é un tortillón. Vale, pois esa é a proposta de Don Xulio Mato, que vai facer a tortilla de Antonio dun bar de San Sebastián. Xoanqui... Home, a mía non leva cebola, leva toda a cebola. Xa, botona toda. Sin ninguna. Pero voulle botar grelos. Ostras! A tortilla de grelos é das cousas máis espectaculares que hai. Eu, desde que era cativiño, meu pai collía os carotos dos grelos, os cañotos. Sí, sí. E collía os cocía aparte, quitaba os limpaba por fora para que non tuviera tira e con eso facía unha tortilla. Entón vai levar grelos, chourizo, pataca e para de contar. Pois mira, que imaxen tan bonita dos grelos, dos chourizos, dos ovos. Señoras, señores, facemos tortillas, no Voltas co Prato, marchamos con Xoanque Meixeiras. Veña, imos aló. Ai, Dios mío, estou nerviosísimo. Eu tamén. Porque vamos facer patatas, ou sea, patacas. Tortilla. Vamos facer tortillas, que parece sempre sinxelísimo, pero despois sempre hai problemas. No, hai situacións neste programa. Sí. Eu penso que a tortilla dos pratos máis complicados de facer. E vouche dicir por qué. Vale, pero tesme que dicir as claves da túa tortilla. Vale, as claves da miña tortilla é lume, evidentemente. Lume.
Aceite abundante. Aceite abundante. Baixa temperatura no aceite porque teñen que freírse, pero teñen que cocerse máis que freírse a pataquiña, sabes? Confitarse, un pouquinho. Confitarse. E para min algo que eu prácticamente non sei facer unha pataca, que xo Estás vou babando botar. mentre o dis, É que este é increíble. E despois, sin esto. Esto ten que leválo para mí. Despois o retiramos, se o queremos engadir a tortilla un alliño destes xa fritos, vale, perfecto. E se non, aromatiza a pataca que é un espectáculo. Unhos dentiños de allo así metidos. Despois, ademais, este aceite, como recíclase para outros pratos, fríbese aí un bistec. Empezou a falar da tortilla, empezou ya que era baba, de verdade. A xente da casa que nos chame, veña, 664-483-419, o teléfono da Voltas co Prato, que podedes chamar para o que queirades, E abrimos debate. Sí, neste preciso instante, os que estades na casa, tortilla con cebola ou tortilla sen cebola. Merece que lle pase algo á xente que di que non pode levar cebola á tortilla? Ou a desgracia ten que ser para a xente que di que ten que ir con cebola á tortilla? Chamade ao Voltas co Prato, podes dicir o que queirades e despois, por favor, contádenos se vos gusta a tortilla con chourizo, con queixo, con grelos, como fai Xoanqui, con xamón, como queirades, vale? Chamade ao Voltas co Prato e se facemos tortilla. Xoanqui, que? Chourizo? Chourizo. O chourizo, unha vez que teñamos feita a pataca, retiramos, deixamos o fundiño solamente do aceite de oliva e metemos o chourizo moi picadiño. Alpo, pica. Aí queremos que sude o chourizo e toda a grasa con que nos vamos a facer a tortilla quede impregnada do sabor do chourizo. Moi ben. Casi nos interesa máis o sabor do chourizo que o chourizo en sí. Por eso... Bueno, interesará a ti o sabor. No, de verdad. Incluso esta tortilla sin chourizo solamente co grelo xa quedaría espectacular. Pero sí que é verdad que en vez de... Espera, vamos a... sí. Estou vendo que iso non está nada curado, ese chourizo. Bueno, mellor. E o coitelo... Claro, o coitelo sí que... O coitelo era cativo. Mira, pouquiño curado, sabes? Ti date conta, mira o brillo que ten, a grasiña que ten. Eso que nos interesa do chourizo. Eso a min tamén me interesa moito, sí. Claro. Xa verás, unha vez que funda no fondo da tixola, vai quedar espectacular. Casi interesa. Os que son moi curados, non son igual. Bueno, vamos deixar a Xoanqui picando o chourizo que lle está costando un pouquinho, vamos lle dar tempo. E vamos ir con Don Xulio Mato, o home da tortilla de Antonio. Bocadillo de tortilla, bocadillo de tortilla, bocadillo de tortilla, bocadillo de tortilla. Bocadillo de tortilla, bocadillo de tortilla, bocadillo de tortilla. Además, tortilla, parece que está cantando ca boca chea, ¿no? A tortilla dun bar de Donosti. Mira, curiosidades desta tortilla, por eso me chama a atención e por eso quero facer. Mira que cantidad de cebola, que hai medio kilo de cebola. Pensei que eran as patacas de tanto que había. No, medio kilo de cebola e mira, en trozos como si fueran das hermosos, patacas. Vale? Isto é cebola, o que está vendo. Isto é cebola. No, é que na casa, na casa estábamos enseñando unha imaxen de que, mira, parece pataca, mira, Xulio. Pero isto é todo cebola. Sí, parece pataca, pero é cebola. Isto é todo cebola e boteino primeiro de todo, para que empece xa a cociñarse, vale? Outra curiosidade desta tortilla, a pataca, que normalmente aquí cortámola ou en laminiñas ou como fixo Xoanqui en chasquiños, vale? Esta vai en tacos, mira, en tacos bien, Sí, señores tacos, Entón, estes tacos tamén. Hai medio kilo de cebola para 900 kilos de pataca, por iso digo que leva toda a cebola do universo. Dixeches 900 kilos de pataca? 900 gramos, dixen kilos. A mí, non me intento... A ver... Home, non sei como son os kilos, isto arrumba pouco para 900 kilos. Ou pesa moito. Bueno, entón mira, vamos... A pataca. Moi ben. O que che dixen en dado, seguimos botando tamén, como dixo Xoanqui, con abundante aceite, pero eu parto do aceite en frío e poño a tope, vale? Porque así empezas a confeitar mentras colle temperatura. Vale, pero botaches primeiro a cebola e agora a pataca. Pero non tardaches nada en botar despois da cebola a pataca. Bueno, o tempo que tardei en cortalas e todo o rollo que te veche ti ali. Unhos minutiños. Vale, fixadevos no corte da pataca porque esta para a tortilla de Antonio. Porque é moi curioso este corte da pataca. É distinto, vale? O corte vai en taquiños e leva moitísima cebola. Canto dixeches? Por 900 gramos de pataca? Medio kilo de cebola. É unha cebolada, pero é super rica. Por qué? Porque o levar este formato de pataca tamén vai tardar bastante en cociñarse. Entón vamos a facer que se vaya fritindo e dorando. Vai quedar doradiña. E para todo eso, medio pimiento, uns 150 gramos. Uns 150 gramos de pimiento. Nada máis, un poquinho de pimiento. Xulio tamén está contento que a súa receita, porque tiña ganas de facer a receita da tortilla do Antonio. Sí.
Moi ben. Ti agora facer unha tortilla. Verdad, porque hai moito mantra con eso de que ti sempre alías cas tortillas, Home, verdad? ese mantra te lo ti, é a primeira que os coito. Bueno, vamos alá. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe e recibimos cun fortísimo aplauso a Marisa de Paradela. Un aplauso para ela. Ven para aquí, Marisa. Hola, Xulio. Hola, Marisa, ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Arrímate aquí adelante Sí. conmigo. A ver, ¿cómo estás? Qué pintaza. Xa marcha. Qué pintaza. Mira, Con cebola, dime que te gusta con Eu cebola. sí, gostame con cebola. Perdón. A miña receta é con cebola. Así me gusta, Marisa. Mira. Tiñamos que ir ver... presento No, é que Chacañata. tiñamos que ir ver a Xoanqui. Ah, perdón. Pues va. Presento a Xoanqui tamén. Bueno, moi Pues bien. vamos a ver a Xoanqui. Póntete aí. Por diante. perdón. Hola, Marisa, ¿cómo estás? Hola, Xoanqui, ¿qué tal? Muy bien. ¿Cómo vamos? Aquí cascando somos. Muy bien, muy bien. Por algo hai que empezar. Por abajo hay que empezar. Eso. Pero todo moi boa pinta. Ui. Como ves? Xa verás, os Pues grelos vexo- eu penso que van che gustar, eh? Home, estamos na Xa época verás, deles. Estamos como na non época van a estar? deles. Iso. O chorizo tamén ten moi boa pinta, todo. Bueno, Marisa, Xoanqui vai O facer chourizo, o unha grelo. tortilla con chourizo, vale, pero Sí. dixo que o chourizo o que máis lle importaba xa era darlle ese sabor, non que atopes cachiños de Claro. chourizo. Sí, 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 sí. Despois quitamos prácticamente todo o aceite e no fundo que quedan 2 culleradas que é o que precisamos para que non pega a tortilla. Sí. Bueno, pois ese é o que vamos a meter despois para... Metemos o chourizo, queda aromatizado, queda perfecto. Moi ben, moi ben. E xa colle sabor todo o ovo. Marisa, sei que hai moita xente en Paradela pendente de ti. Hai moita Moitas xente gracias. vendo. Non, moitas gracias, non. Espero que nos estean vendo en Paradela. Sí, claro, Digo sí. eu. Sí que nos van a estar vendo. Estarán nos vendo. Claro. Entón, quero que lle contes a tua xente e ao resto de Galicia cal é a tortilla que máis te gustate. A ver, cando faz unha tortilla eu ou cando podo che pides por decir aí. das que teño probado. Claro. Pero non das que non teño probado. Correcto, pero algunha como esta, grelo, chourizo ou pemento? Mira, non me metes neses apuros. Ao final digo, pero hasta da hora están os cociñeiros traballando, non me podo inclinar por nada. A mí Hasta xa, o final... Marisa, pero vamos a ver. Eu, por exemplo, podo che dicir que a min a de chourizo encántame, a tortilla de chourizo. E a min tamén. Pois xa está. Eso pode dicir, non pasa nada. Sí, pero mentre non se probe... No, xo sei, pero Eu bueno, vexo que me están poñendo as cousas moi difíciles. esa é a idea. Xoanqui, todo ben? Todo ben. Sí. Vou picar un pouquiño o grelo. Vale. O grelo, moi ben. Vale, moi para non atopar este Sí, sanacos normal, gordos, normal, ¿no? normal. Entonces picamos así un pouquiño para repartir entre toda a tortilla. Moi E ben. despois importante tamén, non batir moito o ovo. Por qué? 5 ou 6. Queda mellor a consistencia, se non queda despois moi... Ah, esparrámase moito. Esparramase moito, non sabes? Ui, pois en Betanzos gustalles, que se esparrame. Sí. Pero precisamente por Eu eso, bato porque non moito. baten o ovo. Ah, No. Eu bato moito. vale. Pois, Claro. agora vamos ir con Xulio, porque Xulio di que a súa sí que vai con moito ovo batido. Bótate pai, sí, pégate aí a Xulio Mato. Bueno, a Benvida. ver, Xulio. Mira, Ahora Gracias. podela Gracias. saludar, ahora podela saludar se queres, Xulio. Non é que leve moito ovo batido, é que leva o ovo moi batido. Claro, moi Me gusta batido. batido moito, vale, hasta que espuma, ves? Eu teño batido xa Sí. hasta espumar. E boto xa un poquinho de sal antes de batir o ovo, Sí, vale? moi ben, moi Mira, ben. E aquí teño a pataca, o pemento e a cebola que mira, Sí. como empeza xa a dourar. Sí, Vale, a verdade eu que sí. parto de aceite en frío, pero poño a tope sempre. Eu non quero que poche, Sí. eu quero que se fría. Que Pero se a pataca fría, tarda claro. moito, non? Facerse ao ser tan grande. Claro, pero como ten moita cebola, a cebola vai soltando auga tamén e nos axuda. Tamén a fai nos máis axuda que melosa a pataca. Eso é. Mira, Claro. ves, pero ves como xa empeza Sí. a dourar? Moi Pois ben. queremos que vaya fritindo todo a vez. Isto é un espectáculo. Isto é un espectáculo, Marisa, Sí. sí. Estamos os dous aquí. Sí. É super apuros le rica, vais é a meter. sorprendente o suave que queda con tanta cebola, eh? Sí. Xa verás, sí. Non o discuto, Sí. non digo nada, que digo que me ten unhas pintas sorprendentes as dúas, pero claro. Marisa, ti non te mollas, Eh? Non te mollas, pero estás un pouco alucinada cas dúas, verdad? Ai, sí, a verdade é que sí. A verdade Teñen unhas pintazas. Sí. Pintas non pintazas. As dúas? Sí, as Non hai dúas. ningunha que ti Fruta digas. Marisa. No. Gracias, Marisa. Non me deixe ni facerlle a pregunta. Deixo. Non hai ningunha que ti digas que che pode gustar máis? No, neste momento no. Terei que probar. Vale. Eso, Non pero pasa nada. as pintas vadesme meter nun apuro porque vai ser moi difícil Diso se trata. de saber... escoller. De escoller, claro. Diso se trata. Que ademais as pintas son buenísimas, espectaculares. Veremos que é o que pasa, vou te Eso. mandar á zona de sufridores, sentarte ali, despois Vale, chamamos, vale? pues moitas Vai por aí, un gracias. aplauso para Marisa, que Ala, vende para dela. gracias. Están atentos a ela. Bueno, señores, hoxe inauguramos febreiro cun desparrame de puro prazer. Sí, unha boa tortilla pode facer que calquera luns de inverno sexa, pois, como a un 15 de agosto. Boa pataca, ovo de calidade e cebola, por suposto. Non imos discutir este asunto. Cada quen que escolle o seu bando nesta guerra sin cuartel. Todo isto de razón é punto. Por qué? Porque se a tortilla está cociñada con arte e oficio, todo lle presta. E a cebola tamén. Sí, aquí somos
pouco puristas, ben o sabedes. E de cando en vez gustanos lembrarvos que unha volta ao prato ou á tortilla, neste caso, sempre é boa cousa. Chourizo ou pemento. Probamos. Carne ou grelos. Maravilla. Queixo ou rixos. Seguro que nos encanta. E vos diredes, existe algún límite? Nós non estamos seguros. Probade as nosas receitas de hoxe e seguide sumando tortillas ao marcador. Sei que cociñamos 30.000 toneladas ao ano nas nosas casas. E nos bares, e nos restaurantes, superamos as 600.000, que a min pouco me parece. Contádenos a vosa opinión en @voltascoprato. Vistes que había aquí unha persoa? Había aquí unha cousa. Mira, esa. Pois Son sí. eu. É el. Son eu a persoa. levanta. Son a persoa, estas son as miñas patacas. Mira. Ola. Este é a maxia. Mira como douraron. A maxia de televisión, Este é a maxia da televisión, Ostras, pero, quer dicir, pasou un tempo, vale? Pasou un aproximadamente unha media horiña, media hora ou 40 minutos. Buah, pero como listo, Como ule, mira, mira a ceboliña, mira como douraron as patacas. Ahora vamos a deixar que siga dourando un pouco máis, mentras te explico moi por encima o meu acompañante, Isto vale? quedou genial, Isto está de maravilla. Ostras. E o pimento tamén estivo aí facendo. Aquí estou fritindo uns alliños, porque vou facer unha salsiña de mostaza e allo frito, vale? Xa que non lle metín allo aquí, metémoslle ahora en outro lado. Pero que che pasa hoxe, así a golpe de luns que ves Pois que é luns, que veño creativo. Descansaches moito o fin de semana? Sí, descansei bastante. Sí. Traballei un montón, o sea, mañá, cociñei moitísimo. Para toda a semana. Moi ben, moi ben. Mira, ahora o que vamos a facer entón, mira, é o seguinte. Vamos a escurrir, mentre se nos doran os allos, vamos a escurrir a pataca. Pero fixadevos como está esa pataca, Mira. Buah. Que Buah, auténtica pasada. Isto que é? Como se chama isto? É unha fantasía. Eso é unha fantasía, Unha vamos. fantasía. Eso, ti, por exemplo, vas ali ao Don Antonio. Antonio, Vas ao Don Sindón. Osti ali. Chegas ali, Antonio, dame a tortilla Antonio. Pero con que se toma a tortilla Antonio? A tortilla, pois con viño, con a cervexa, con que queiras, con mosto, se non bebes. Pero non se acompaña con nada máis de comer, só así, Con pan, tortilla. con trociño de pan. Vale. Mira. Pero mellor había, eu que sei, tomábase pois, con un pouco de xamón ao lado, eu que sei, non sei. Home, tómase co que queira cada un. Mira, importante ahora. Estou che preguntando polo que é típico ali. Home, ali é típico comer a tortilla. Vale, Cañote. xa está. É que non Pois sei ali como- vamos, vimos de parte de Xulio Mato Comer a tortilla. comer a tortilla. Xa está. Home, da miña parte non que eu non levo comisión. Cada un que... Bueno, home, Mira, pero- e agora, para que non nos rompa a pataca, para manter esa forma, o que facemos é, ben escurridiña, botámola así en quente no ovo. Aí vai. Vale? Nos 7 ovos, que tiña aí 7 ovos batidos, vale? A ver, isto é importante, que dixo antes, El necesita só 7 ovos. Empezamos a mesturar ben para que o calor da pataca nos axude a que vaya... Ningún máis, que vai a ningún callar un menos. pouco. 7 ovos. Moi batido. E ule moi ben. E agora o que facemos, que a min me gusta facer sempre, hai que probar como está de sal antes de botala aí. Sí, pero ese E sallo para mira eso- como están. No, está apagado xa, está frito. Vale. O que facemos é probar o punto de sal, está perfecta. Xa o sabía, No, non sabía, de verdad que non sabía, Sí. Xa. Está perfecta. Sí. E agora, cando nos fume isto, que como ves ten un chorriño generoso de aceite, Ah. xa vamos a ir botando aí. Sí. Mira, vas por detrás, Mira para aí. Por qué? Vai máis lanzado xo. Ah, la móvete aí. Vai Ai, máis perdón. lanzado xo, Anki. Perdón. No, ahora non te... Retiro esto. Ven para acá. Aí está. Bueno, entón, contoche, mira, os allos. Témolos fritos, pero temos que ter fríos, para que este toda a mesma temperatura, Entón, vale? fixeche outra trampa. Fixe unha trampa, non, deiche unha explicación e agora... Vale. Mira, un ovo, Ala. Dalle caña que un tengo que poquinho de marchar con vinagre, Santi, un poquinho de vinagre, unha culler de mostaza, Atención. Allos fritos, ovo, vinagre, unha un culler, pouco de mostaza. un pouco de mostaza, e botámoslle aceite de oliva e un poquinho de sal. E todo Moi isto a de triturar. Facemos como unha especie de mayonesa. Moitas salsa, E agora valo bater, non? E agora vou bater. Pois vale, deixamos a Xulio batendo iso, vai facer como a maionesa. Imos con Xanqui a mexer porque ademais trae pregunta de concurso, Hola, amigo. Te botalas de menos, ven para acá. É que isto teño que retirar xa. Moi ben. Mira, o allo frito, que está moi fritiño, vou deixar por aí. Mira o graso que temos, ves? Te das conta? E Ahora Buah, mesturamos Joan, que todo. pasada esta. E despois é cando mesturamos. Oye, o único graso que tengo ahora mismo é o de chourizo. No, si a mí non me importa, como Que se lle coño? botar máis. A ver, Que iso está, mi má, para iso fun entrenar pola mañá. Non ten tanto, Veña, No, no. vamos. Buah, que ben Retiramos. ule, que xa estaba, antes estaba ali con Xulia xa, é o que distí, nada que lle botas
nada que lle botas de chourizo xa empeza a ulir. Xa ule o chourizo, é unha O pasada. choriciño é dos grandes produtos que temos aquí en Galicia. Pero temos outro moi famoso, que é unha verdura que utilizas ti e que vai ser a pregunta de concurso. Así que atención, grelo. que verdura moi galega lle bota Xoanqui á súa tortilla? Grelo. Nabo, naviza, grelo. Grelo. Nabo, naviza, grelo. Nabo, naviza, grelo, ese é o gran segredo. Grelo. 664-483-419, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo. Vale, que por certo, hoxe preguntaronme por Instagram, aínda non me chegaron os 50 euros eu. A ver, porque o vos vais esperar, vai con calma. Aí están os grelos. Pa Con dentro. calma, pero vai chegar. Aí van os grelos, recordade, pregunta de concurso, que verdura que bota Xoanqui? Grelo. Ole. Aí o temos. Ahora, como os temos picadiños, os repartimos. E Xoanqui Por fixo aí. trampa, porque Vale. do queixo non falaches. Bueno, cocino grelo. Que te referías a eso? No, do queixo non falaches tampouco. E co queixo... O queixo despois vou facer unha salsa. Vale. Si me dá tempo, se Vale, non vale. vai quedar así. Vale. Unha salsa de queixo galego. No, mira, Non de che vou- queixo de- Non che vou decir nada máis porque te veixo un pouco apurado. Non estou nada apurado. Dale. Non che vou decir nada Dale máis. aquí. Bota aí, vamos Un botar. segundo. Déxame subir aquí, que si non vai pejar. Aí vai. Moi ben, un segundo. Ai, vai o micro. Ai, vai. Pon aí, por favor. Ora, non ide nin escoitar. Está, Xoanqui, a ver. Está? Espera, dame un segundo. Ahora sí. Eu vou ben, Está? Ahora sí, era o pinca. Eu vou Moitas ben, gracias, gracias. Venga, compañeiro. bota dentro. Adentro. Eu vou ben, gracias. No, de nada, Xulio, vas moi ben, sí. Aí vai, veña. Ahora sí. E ahora callar. Ahora tenche que callar. Ora a callar, pouquinho a pouco. Vale, vámonos deixar, entón, darlle tempo. Vamos a non? deixar. Vamos ter tempo. A tope o lume. O teño. Aí, para axudarlle. Eso. Esperamos un A ver, segundo. amigo. 1, 2, 3. Ah, non lle dache la volta. Ole. Sí, lle dache la volta. Acaba de dar a volta. Sí, era un domingo. Sí. Va, Mira. mira que ben, Queres que preguntar a Marina? Sí. Marina, tens que estar flipando con esta tortilla. ¿Qué tal por Sarria? Moi ben. A ver, Moi bo Marina, tempo hoxe. como estás? Que tempo te desei? Supoño que hoxe ben, non? Oxe, bueno, precioso, maravilloso. Vale. Al menos non nos chove. É verdade, pero bueno, pola mañán seguro que facía frío en Sarria, Sí, moito. Mira, don E Xulio néboa Mato. tamén un pouquiño. Sí. Don Xulio Mato xa fixo a súa tortilla, ten un aspecto moi bo, como podes ver aí, mira que ten moi bo aspecto. E a de Xoan que non vai quedar atrás, o que pasa que vai un pouco apurado, home. Estamos lo vendo A un ver, pouco que apurado. calle aí. Pero saliulle Veña, A tope, fantástica. está a tope. Vamos coa pregunta de concurso, Marina, a ver se levas os 50 euriños. Que verdura moi Cando queiras, galega... cañotas. Que? Como? Cando queiras, cañotas. Vale, pensei que iba a decir. Vamos alá. Que verdura moi galega lle bota Xoanqui á súa tortilla? Grelo. Moi ben, aí está, 50 euriños. Moi ben, que marchan para Marina de Sarria, donde hoxe non fai tanto frío, agora, que non fai tanto frío. Oxe Bueno, non. ¿Quieres cambiar de Marina, un tortilla? bico moi grande, gracias por chamar, vale? Outro para todos vos. Este me será. Veña, un bico. Hasta logo. Chao. Chao. Polo lume. Tedes problemas porque non te está dando lume, verdad? que tengo aquí. Tope de lume. Vale, Aquí, si vos Xoanqui. cambiades... Vou cambiar, a ver que pasa aí, veña. Aquí, Paco, Ven pa' que aí me está. Paco, Diña e Xulio todos. Venga, Aí metedes está, aí. veña, meca. Dalle aí. Que este usei. Mira, a ver. Estos son cosas que pasan na cociña en No, directo, na máis televisión de máis Galicia, caña, entendedes? Ti dalle a tope. Veña. Mientras tanto, vamos a falar con Marisa. Veña, arrancamos con público de Voltas co Prato, imos con Marisa de Paradelo. No, flipar tedes que estar flipando na casa, Co de hoxe. Ainda flipaban máis se estuveran o olor que No, dá eso aquí, é certo. Pero temos aí un drama, Sí, Temos o drama da callación. sí. A verdade é que Callará sí. ou non callará a tortilla. Sí, Ao mellor quedalle pos estilos e pouco feita, que tamén lle gusta a xente. sí, tamén é verdade. Xoanqui está... A ver, Hai que Xoanqui... esperar. Xoanqui é un home así, por naturaleza acelerado. Entón, claro, velo así tampouco é tan raro. Pero... Ahora. Calloulle, ai, calloulle. Xa lle Calloulle, calloulle, olha, un aplauso, calloulle. Moi ben, Xoanqui, moi ben.
Estáballe pingando, En serio que estaba pingando. Bueno, a ver, contame, cal crees ti que... Polas sensacións. Mira, métesme nun apuro, mentre non nas probas non che podo dicir nada. Ya. Porque están... Son... As dúas teñen moi boa pinta, unha pintaza. É agarrada, E hai que parecen as probar. cousas, Non, non son agarrada, pero é que as tortillas o demostran. Hai que probar. Sin probar non che podo dicir nada. Vamos para aí arriba, vamos ver as dúas. Veña, vamos dar un aplauso a Marisa. Ponte aí no medio, por favor. Ponte aí no medio dos dous. Ponte conmigo. Gracias. Bueno, Callou, estas cousas que pasan na cociña en directo, verdad? Porque ves outros programas... En directo da televisión de Galicia, aí está. Que moita xente, ves por aí outros programas e di, non, tal, non sei que, eso é garbado. Pois mira, isto pasa porque é directo. Porque é directo, pero están moi ben as dúas. No, pero tampouco é tanto, simplemente por os minutos. Faltan 4 minutos por arriba. Sí, señor. Tampouco é tan grave. directo. Bueno, eu non o vou a facer máis. Xoan, que a mí gústame que tiñas que sintas a presión na caluga. Na, Entendes? de presión nada. Aí vai. Están moi Viva! Moi ben, outro aplauso para Xoan Camisela. Mira, mira. Mira, Galicia. E ahora empratamos aquí, mira. Aí. Outra máis. Veña. Eso. Ole. Aí vai. Veña, fora. Increíble. Bueno, sacamos, Increíble. de aquí para lá. Increíble. Vades cortar? A ver. Vamos a ver. Eu vou a miña mesa, vale? Moi ben. Veña. Moi ben. A Xulio quedoulle pouco callado. Así, no, así é como ten que ser. Claro, gusta... Así é do Antonio. Como che gusta mover o plato, É increíble. Eu fagolle a perspectiva esta de girar. Vamos para la veña, Maris, que chegou o momento de probar. Creo que a Xoan que ao final saleulle a cousa. Saleulle a cousa. Pero que se saleu. Saleulle a cousa. Saleu como ten que salir, ademais. Sí, mira. Hola. Moi ben, Moi bien, sí. Bueno, pois imos coa pregunta de Madre concurso mía. mentras tanto de Xulio Mato. Como se chama a tortilla de Xulio? Do Antonio. A tortilla? A tortilla do Antonio. Do Antonio. 664-4834-1950 euriños en xogo. Marisa, por favor, vai probando as dúas xa. Sí. Vai dando, ten cuidado porque veñen da tixola, xa sabes que ao mellor Sí, están non te pelincantes. preocupes. Pero bueno, nós mentras tanto repartimos cartiños. De onde é ou quen é o autor da famosa tortilla de Donosti de Don Xulio Mato? Antonio. Aí está. A do Antonio. A do Antonio. Aí está. Hoy vamos a baños de molgas. A baños de molgas. Aí estivemos nós. Federico, que tal? Boa tarde. Muy buenas tardes. Como estás? Sentado. Que bueno. Vale, pues sentado a ver si le damos 50 euros. ¿Cómo se llama a tortilla de Xulio? Antonio, de Muy Don bien, Antonio. muy bien, ahí está. Xa que pintaza ten eso aquí, Federico, 50 eurillos que levas, un bico moi grande, baños de molgas, é precioso. Sí, precioso. muy Un bico... Precioso, tiene sus baños. Sí, sí, las sí, sí. aguas. Fai un frío. Sí, sí, eso é verdade. En inverno fai frío, sí. Bueno, un bico moi grande, vale? Gracias. Veña, hasta luego, 50 eurillos que van para... Chao, chao, que van para baños de molgas. Que dous aspectos tan maravillosos tiñan as tortillas, pero agora sí, Marisa, de Paradela, tesme que dicir, diante de toda... Estate mirando, Paradela, Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Pois mira, gana Xulio para min. Xulio! Moi ben, aí está. Bueno, pero estaban as dúas tiñan un aspecto maravilloso, Bueno, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Bocadillo de tortilla para toda la pandilla. Prefiero el durum sin maíz. Siempre me dicen a tu país. Voy conduciendo dirección París mientras me fumo no te hachís. No, eso no. Entonces, ¿qué quieres? ¿Qué quiero? Vale. Mohamed quiere cuscús, cuscús. Mohamed.